Un mercadillo solidario con 23 stands desplegarase mañá en Ribeira, a favor da tribu Guayú. Dende mañá martes a 25 de setembro, un mercadillo solidario vai despregar desplegar polo paseo do Malecón de Ribeira para arrecadar fondos en favor da tribu Guayú, poboación formada por 47 familias situada entre Colombia e Venezuela. Para presentar a iniciativa compareceron o consistorio a Concelleira de Servizos Sociais, Esther Patiño, e Cesario Brunes, no nome da ONG Guayú. A actividade contará con 23 postos de todo tipo de artigos, dende produtos en prata, pedras brasileiras, cremas, pan galego artesá e un longo etc. Dous dos stands estarán ocupados por outras tantas asociacións locais, Mulleres en Acción e a Asociación de Amas de Casa. E a parte de dos 23 stands que van a poñer, dous deixanolo para asociacións de mulleres deste Concello do cal eu estou moi agradecida que, que o ofrecera e eh, máis dicir pois que espero a colaboración de, dos ciudadanos de Ribeira e de outras eh, parroquias que se queiran acercar aquí porque eu creo que é unha labor pois, eh, moi bonita e, eh, o a poder axudar pois, eh, a persoas eh, necesitadas. Cesario Brunes agradeceu a Concelleira as facilidades dadas para organizar unha acción grazas a que os membros da tribu Guayú poderán contar non só con un, senón con dous pratos ao día para comer ata o mes de decembro. De, de crisis, esa crisis tan, tan mala que tuvemos, ela, esta persoa, non sabe o que está facendo que está asegurando unha comida dous platos ao día hasta o mes de decembro. Esta persoa é unha é a concelleira que eu teño ao meu lado que desde o primer momento se volcou desinteresadamente desde o primer momento estuvo en riba de nós axudándonos absolutamente para todo. Despois desto decir que espero e deseño que que se sea un inicio da asociación Guayú co Concello de Ribeira, con este Concello Solidario de Ribeira, como outros moitos que estamos que se nos están ofrecendo en Galicia, como foi Pontevedra, Muros, Sourense, Santiago, Vigo, que vai a ser en Nadal, etc. etc. O mercadillo poderá ser visitado dende as 10 da mañá ata as 10 da noite.